Hoxe visitamos con vostedes un lugar que ben seguro non coñecen. Estamos na Universidade da Coruña porque o CITEC cumpre 25 anos entregados á construción, á enxeñaría civil e, sobre todo, a vostedes, á sociedade. Que tal, Gema? Bos días. Bo día, Gladys. Gracias por recibirnos. O primeiro, vas a ter que explicarnos, como penso que lle explicas a moita xente do teu entorno, que é o CITEC, que facedes? Pois o CITEC é o Centro de Innovación Tecnolóxica en Edificación e Enxeñería Civil. É un centro de investigación no que contamos con 10 laboratorios físicos aquí que traballan en desenvolver coñecemento en prácticamente todas as áreas da enxeñería civil. Este ano é moi especial porque son 25 anos. Non sei se se sinte no ambiente aquí de traballo de tanta xente investigadora que, bueno, é unha infraestructura de referencia, sen dúbida. Sí, non hai en Galicia ningún outro centro como este, é prácticamente tamén único en Europa. O CITEC ten no seu conxunto unhas 150 persoas entre persoal investigador, digamos, senior, persoal investigador en formación e un grande staff de persoal técnico e de xestión que colabora e que saca adiante a axuda en todos os traballos. E sí que é verdad que é un centro moi peculiar desde o aspecto de que temos moi asociado e non é para nada mentira, moitas veces a investigación pois a bata branca e a sí, máis ese concepto laboratorio, sí. Vades a ver que os nosos laboratorios nada teñen que ver con iso. Nós traballamos con botas de seguridade e casco na maioría dos casos e a cousa máis lixeira que temos, por exemplo, no laboratorio de construcción pesa 100 ou 150 kilos. Imos a ir arrancando cara ali. Que tal, como estades? Hola. Cindy e Belén. Bos días. Que facedes vos aquí no CITEC? Porque creo que mandades moito nesa impresora de formigón 3D, non, Cindy? Sí, é unha impresora que adquirimos xa fai un par de anos. O que estamos tratando de desarrollar un material sostible, un formigón sostible, que se poida fabricar mediante impresión 3D, que é unha fabricación digital que permita contribuir a modernizar o sector da construción. Non? Como enfocades ese traballo? Bueno, o primeiro que temos que decir é que o formigón é o segundo material máis utilizado a nivel mundial despois da auga. Un dos principais problemas que ten con respecto á sostenibilidade do formigón é que emprega cemento. O cemento é responsable de unha cantidade de emisións importantes. Entonces, para conseguir un formigón sostible, tens que intentar reducir a cantidade de cemento ou sustituir ese cemento por materiais alternativos. En concreto, aquí en Galicia, o sector forestal é un sector moi potente, xera residuos, e estamos intentando neste formigón para impresión 3D incorporar eses residuos na mezcla de formigón. Estamos en fase experimental porque estamos tratando de axustar esas mezclas, temolas axustadas e agora o que facemos é leválo á impresora, ese formigón, e imprimir para ver que efectivamente somos capaces de facer pezas de formigón que sean capaces de manter a forma sin ter que utilizar un encofrado. Gema, isto do que o formigón sexa sostible, que a construción sexa sostible, e algo sabes, porque a túa tese foi recoñecida neste 2025 cun recoñecemento moi importante. Como se chama ese recoñecemento? Recibiu o premio ANCI a teses doutorales do ano 2024. Norabó, o primeiro. Moitas grazas. ANCI é unha asociación de constructores independentes e todos os anos levan como 27 anos entregando este galardón e, bueno, tive a sorte de que no ano 2024 recoñeceron o meu traballo sobre formigón sostible. Sandra e Carmen, que tal? Bos días. Bos días. Grazas por recibirnos nesta torre de impacto, dice. Sí, é correcto. Torre de impacto, é correcto. Podedes explicarnos, presentarnos todo isto que temos aquí detrás, pois que é a primeira vez que o vemos, Carmen. De que vai isto da torre de impacto? Pois, bueno, como o propio nome indica, isto é unha torre de impacto ou torre de caída. Bueno, o funcionamento é moi sinxelo. Sí. Temos dous carros, un alza outro e o carro vermello deixase caer e con eso o material que temos posto na base da torre ensaiámoslo para saber como se comportaría en caso de que teñamos un impacto. En que condicións podemos tener isto? Pois, por exemplo, se estamos nun coche, temos un pequeno accidente e chocamos contra outro coche, ou en caso de aviación, por exemplo, pois un aterrizaxe forzoso ou incluso unha amerizaxe,
ou incluso tamén poderíase trasladar no caso de trenes ou de calquer medio de transporte. E claro, este ensaio dura menos dun segundo, entón temos que ter unha cámara de alta velocidade que nos grave exactamente o que está pasando e unha toma de salida de datos Claro. para poder despois analizar esos datos e ver que está pasando realmente. Eu estou facendo con impresión 3D, se miras aí, temos estas estruturas que están impresas con impresora 3D e levan dentro espuma. Isto, por exemplo, métese nun tubo de aluminio, como poden ser os que están ali tamén. Sí, como estes, dis. Sí. Aí temos... Este está un pouco desmellorado, eh? Sí. Despois dun ensayo queda así. Aí dentro hai dous metidos destes. Sí. Entón, gracias a isto, absorbe mellor enerxía que se estuvese sin ningún. Claro, isto xa lle caeu a carga encima da Sí. torre e quedou, bueno, non quedou tan mal, aguantou bastante ben. Despois de 500 kilos. Que é o que queremos? Que estes elementos absorban eles a enerxía que non queremos absorber os pasaxeiros que van pois, nun voo ou nun coche ou nun tren. E tamén queremos que non pesen moito, porque queremos facer cada vez os coches máis lixeiros, os avións máis lixeiros. Gema, teño unha dúbida, bueno, en realidad teño moitas, tens que ser comprensiva comigo, pero para un equipo investigador tan grande, como de importante ter unhas boas instalacións neste tipo de investigación, enxeñería civil, construcción? Entendo que claro, é o soporte que necesitades, é fundamental, non? A infraestructura, dende logo, para os ensaios experimentais que se levan a cabo no CITEC é fundamental a inversión nesas infraestructuras. Eu creo que o equipamento que hai hoxe no CITEC pode rondar os 15 millóns de euros en grandes instalacións moi punteiras. Unha delas, por exemplo, é o túnel de vento de capa límite, TUCLA, que lle chamamos aquí, Sí. que é onde se vos apetece podemos ir agora a ver... Podemos ir a velo ver o ahora, que están a genial, facer, sí. Hola Miguel, ¿qué tal? Somos Gladys e Gemma. ¿Podemos pasar? ¿O tes o túnel encendido? Ahora mismo. Ahora? Vale, gracias. Hola, Hola que tal? Miguel, ¿qué tal? Adiante. Menos mal que non tiñas encendido, porque parece que era importante. Aquí no interior podemos pasar directamente á cámara de ensaios propiamente dita, donde temos un modelo dunha de dron Guau. que estamos a ensaiar. Pois este túnel de vento é tan longo porque trátase dun túnel de vento de capa límite, en el ensaiamos habitualmente taboleiros de ponte ou, por exemplo, neste caso, esta A de dron como che estaba a contar. Tamén temos feito outro tipo de ensaios como paneles solares, torres de aeroxenerador, o que as empresas nos pidan. En función do modelo e o seu funcionamento na vida real, pois aquí no túnel de vento seleccionamos a velocidade da cámara de ensaio que pode chegar a preto dos 100 km por hora. O vento ven daquel lado longo choca por de alguna maneira decilo contra o modelo que temos sobre esta mesa xiratoria. Carai. E isto, claro, é algo que aplicades para construcións, vasme perdonar a pregunta, pero para construcións reais, quero dicir, nas que as empresas poden vos consultar, isto é moi simple, pero vou construir unha ponte, canto aguanta, canto vento aguanta? Efectivamente, non neste mesmo túnel de vento, senón no outro do que dispón o centro, no túnel de vento aerodinámico, nese ensaiouse, por exemplo, o taboleiro de Rande, na súa ampliación. Pois moitas gracias, Miguel, moi chulo isto. Nada, gracias a vos por visitarnos. Estamos, Gema.
Moi chulo, Aquí che contou cosas moi interesantes. Calquera se Miguel. sorprende. Donde imos agora? Temos Pois agora, se parece, podemos ir a facerlle unha visita ao investigador Guillermo Lorenzo, que é do Laboratorio de Métodos Numéricos en Enxeñería, que tamén é como outra rama que parece como moi alonxada, esa dos métodos numéricos, as simulacións numéricas, e ademais o traballo de Guille é moi Ten interesante. unha aplicación moi chula. Vamos, Pois vamos a entonces. xunto del. Veña. E cambiamos a Enxeñaría de Camiños, que está moi relacionada co CITEC, porque no CITEC traballa, hai que decir, moita xente de moitas formacións, non? Sí, é unha finalidade común en profesións que están moi interrelacionadas, como poden ser a Escola de Arquitectura e de Arquitectura Técnica, a Facultade de Ciencias, a Facultade de Informática e incluso a Facultade de Ciencias da Educación. Tan relacionadas co que fai Guillermo, eu creo que neste contexto sorprende moito. Sí, é sorprendente. Imos Vamos a buscarlo. saludalo, sí. Guillermo, que tal? Pois moi ben. Eres unha rara avis nesto do CITEC, porque ti, vale, por formación non, ti que formación tes? Eu son enxeñeiro de camiños. Pero estás traballando na saúde, no cancro en concreto. Exacto. Sí, é que ao final a formación dos enxeñeiros de camiños é moi forte a nivel científico e técnico, entón eu cando estudei, a min gustábame moito os modelos computacionais, é dicir, facer simulacións de problemas de enxeñaría. E xusto cando estaba rematando a carreira, aprendín que había xente que era enxeñeira mecánica, enxeñeira de camiños, que empregando estas simulacións podían resolver problemas de saúde, como problemas cardiovasculares, problemas como cancro. Empecé a orientarme cara a oncoloxía computacional. Eu traballo sobre todo en cancro de próstata, pero porque, en primeiro lugar, é un tipo de cancro que afecta a moitísimos homes, é o principal en moitos países do mundo, e tamén é un cancro no que hai moitos datos que se miden ao longo do tempo, de diversos tipos. Entón, infórmanos de como crece o cancro a nivel de órgano e tamén a nivel molecular, e a nivel das células. Entón, con todos eses datos, eu podo crear modelos, probalos, facer logo estudos de validación con pacientes, e así poder desenvolver estas tecnoloxías que máis adiante tamén se poden empregar para outros cancros nos que non temos tantos datos. Por exemplo, o cancro de páncreas, que é moi letal e que do que apenas temos datos para cada paciente e tomar as decisións é moi complicado. Ademais de cancro de próstata, tamén traballo con tecnoloxías moi similares en cancro de mama e tamén en cancro de cerebro, en concreto en gliomas de alta orde. Todo isto que viron aquí está financiado con fondos públicos ou ben foron encargos directos das empresas, pero en definitiva o que se fai aquí no CITEC é ciencia para todos vostedes.